Boa tarde e benvidas todas as familias. A Asociación Vagos da Terra quere facer unha pequena representación de como se celebraban estas festas de Nadal, con bailes típicos en diferentes entornos do noso povo. Vamos a representar diferentes escenas, e a primeira delas é a escena mariñeira. Ao chegar os mariñeiros a terra polo Nadal, as súas mulleres agardaban facendo as labores de coser e preparar as redes, o aparallo. Así escenificaban danzas de ledicia cos remos, como a rede ou chicharriños.
Seguimos coa escena das labores. Era costume que houvese reunións ao final da xornada das labores, como a fiada ou no campo, convertendo estas labores en pequenas festas sociais onde se cantaba e danzaba. Mentres, os cativos na escola comenzaban a aprender os bailes tradicionais, as panxoliñas e se celebran as festas de entrada de Nadal. As panxoliñas son a parte musical esencial destas datas. Nesta escena, escoitaredes a panxoliña despedida de ano, con noso grupo de cantareiras. Para finalizar esta parte, poderedes desfrutar da danza de espantallo. Ao igual que na fiada, despois das labores do campo, ca delicia do comezo do Nadal e das reunións familiares, se facía un baile festivo ao redor do espantallo, ca tremenda sorpresa de cando este cobra vida e colabora coa súa danza enérxica o ambiente festivo da xornada.
A continuación temos a escena festiva no atrio da igrexa. No tempo de Nadal, en Viveiro, había unhas coplas ou refraneiros típicos que amosaban o ambiente festeiro destas datas. O atrio das igrexas era o lugar da festa, dos cantos e os bailes, especialmente nas celebracións de Nadal. Ao estar xogando na ponte, escoitamos tocar as campanas. Vimos a igrexa correndo para ver o que ali pasaba. Chegamos ali, quedamos pasmados das cousas que había ali. Chifres, gaitas e bandeiras. Xa que agora estamos aquí, nesta festa tan galana, imos tocar nesta porta por ver se nos dan entrada. Ei, da casa! Ese que non oi! Hola, que tal, señoriños? Faríanos o favor de ensinar ese meniño? Biologade, que gordiño! Está tirado na palla. Non te dá frío, señor? Que nos dera, meu meniño? Para darlle algo de calor. Terte sempre metidiño, dentro do noso corazón. E facendo honra ao refraneiro, cumpramos a súa vontade nesta festa tan galana con pandeiros e gaitas, con este ambiente de Nadal festeiro polo meniño recén nacido. Cas cancións de Panxoliñas, toca o pandeiro Manuel e con un sobrello de palla. E cas danzas da muñeira de Xunqueira chovendo e muñeira de Chantada.
Chegamos ao final do noso festival. Queremos agradecer a colaboración do Concello de Viveiro, concedéndonos este estupendo teatro, así como a axuda de Pé e Rosi. Sen máis, os grupos infantís e juvenís de Vamos da Terra queremos desexarnos un bon Nadal